Listos, xa. Un fuerte aplauso al Lolo e a Nelo. Ratiñas, podes baixar, botámonos ben para atrás. Tens que inventar un baile novo. Mi madriña, si gana, que vai moderno. Veña un máis, un máis. Atrevido, sofisticado, atolondrado, e o teu como vai ser? Variante, aí, moi ben, vamos a ver. 1, 2, 3. Un forte aplauso para Noa! Noa, son do teu público, saúda por... Atentas porque na persiña dos cerviños volan os animaliños e como vai a vaca e como vai o barullo na persiña dos cerviños vai se diga que vai o segundo baile e pensamos unha parte do corpo onde poñemos unha man. Onde poñemos unha man? Na barriguinha facendo efecto infusión así flotando, e o cabelo onde? Na nariz, unha man na barriga, outra na punta do nariz, botamos o cuben polo tío, un poquinho máis, un poquinho máis, pa baixo non, que pa baixo vai solo co tempo, pa atrás, e empezamos a dar voltas. A ver, neno, tens que empezamos e empezamos. Atentas porque na persiña do cerviño volan os animaliños